presidente fundador, presidentes, presidenta. É un placer estar hoxe aquí, dicía Roberto, facendo algún esforzo, pero hai que facer. Comentabas que non sabes por que nos reciben ben. Eu creo que porque sabemos agradecer moi ben, sabemos traballar moi ben, sabemos estar, e ademais sabemos facer as cousas xuntos. E creo que ese facer as cousas xuntos, estar xuntos para celebrar, estar xuntos para lamentar, estar xuntos cando acertamos ou cando fracasamos, creo que é moi importante. E creo que por iso tamén surdiron hai moitísimos anos centros galegos, hai un cuarto de século, este de Tres Cantos, que se cadra debe ser dos máis novos que temos na comunidade de Madrid. Está tamén Fernando, presidente do Centro Gallego de Madrid, que unha referencia histórica e que se cadra él, sabemos que significa hai máis de 100 anos as dificultades que había para ir a vivir a Galicia, a importancia que era poder ter unha comunidade galega xunta, que se pudera apoiar. Os galegos este ano imos celebrar un agradecemento que tivemos hai tamén 25 anos a Madrid. Alcalde, non sei se sabe, a Catedral de Almudena ten campas na torre da dereita grazas a un proxecto galego para dotar de campas a catedral. Este ano hemos celebrado no mes de xullo, está convidado aos actos que faremos. Quero trasladarvos o agarimo de Antonio Rodríguez Miranda, o secretario xeral da Emigración. Sabedes que ele é o encargado dentro do Executivo Galego da relación ca comunidade galega no exterior. Sabedes que Antonio Rodríguez Miranda é o mellor aliado que podedes ter no goberno galego. El non podía estar hoxe aquí por cuestións de axenda, pero trasladoume esta mensaxe para todos vos. Felicidades a todos de Tres Cantos e os que non son de Tres Cantos. Felicidades ás entidades galegas. Comentaba ya antes o alcalde, temos a necesidade de xuntarnos. Madrid ten club de periodistas, de asociación de xuristas, de médicos, de empresarios, en fin, e a fronte, por riba, a Orde da Vieira, a enxebre Orde da Vieira, que ten unha nómina de personalidades destacadas absolutamente impresionante. En nome da Xunta de Galicia, do Goberno Galego, traio aquí un pequeno agasallo para poder lembrar esta data. Mónica, Roberto, a Xunta de Galicia quere que neste Centro Gallego de Tres Cantos poidades ter unha lembranza. Bueno, isto é... Como ainda temos voz, imos facer uso dela. O Goberno Galego quere que o Centro Gallego de Tres Cantos poida ter unha placa de lembranza deste 25 aniversario. Dentro de 25 anos non serei eu, pero espero que siga habendo moito músculo, que siga tendo moita forza este Centro Gallego e que poidades ter unha nova placa conmemorando o medio século. Non enredo máis. Por se tedes algunha curiosidade, como son xornalista antes de que... Por se tedes, Xunta de Galicia, o Centro Gallego de Tres Cantos, polo seu destacado labor cultural para manter viva a galeguidade universal no seu 25 aniversario. Tres Cantos, 24 de maio de 2025.